Imos programar a terceira semana do período básico, que ven sendo a sexta semana, como vedes aquí. Ímola pinchar para entramos nela. Aquí tedes. Seguimos mantendo o esquema. O que pase que a carga sube lixeiramente para descargar a semana que ven. Entón, ímolo describir, como sempre, os tres niveis, embargantes, se hai algún que empeza a topar que é pouco, pode saltar de nivel e pasar ao máis rápido. O mellor calculachedes mal e resulta que pensades de baixar de 3 horas, pero se vos salen os tempos no nivel 2, non vos preocupedes, que o mellor é que podedes baixar, cambiar de nivel e mellorar a marca. O luz, seguimos facendo costas, pero agora xa facemos 16, en vez de 14 da semana anterior, a recuperación a mesma, os tempos similares. O martes e o xoves mantemos a carreira continua, igual os ritmos ao mellor empezan a resultar máis fáciles, entón podes facer un pouco máis rapidiño, pero sin agobios, porque os días de adestramento máis fortes son o luns, mércores e venres, entón hai que reservarse, non hai que gastar moito o martes e o xoves. Seguimos o mércores cas repeticións de 600, pero como vedes aquí subimos nas costas, facemos máis, tiramos hacia a cantidade, nos 600 tiramos hacia a intensidade ou potencia, es decir, ímos facendo a mesma cantidade pero un pouquiño máis rápidas cada semana. O venres repetimos os 2000 e seguimos traballando, mantemos a cantidade, es decir, 5 do 2000 a 7.30 nivel 1, 7.45 nivel 2, 7 a 8 minutos nivel 3 e as recuperacións 4 minutos, 5 minutos, 6 minutos. Descansamos o sábado e se non tedes competición non é recomendable competir todas as semanas, entonces, porque é interesante ir alongando a sesión larga dos domingos, que agora xa estaríamos en 1 hora e 25 minutos, pero insisto, tedela que facer cómoda, en plan de amiguetes, corriendo con xente, pero sin agobiarse, porque no momento que fagamos un pouco de forte tiraremos do glucóxeno, e do glucóxeno xa estamos tirando ao longo da semana. Aquí nos interesa tirar das grasas, que hai que habituar as fibras a consumir grasas, porque o glucóxeno nun maratón non chega, entón máis da mitad hai que facelo a través das grasas. Isto temos que adestralo, para eso hai que ir moi lento. Algún de vos pregunta que podería pasar se por algunha circunstancia unha das sesións non se fai. Bueno, eu insistiría en que as máis importantes son luz, mércores e venres, entón se saltades algunha, é mellor que de momento suprimades unha das horas desta de carreira continua de martes e xoves e tentedes de facer as máis importantes.